imos ir a, suposto, o Consello de Política Fiscal e Financiera, se levamos moito tempo reclamando todo isto, aí exixiremos explicacións detalladas que, por outra parte, non se deron, é moi difícil dalas cando as cifras que nos adiantan son as que son, e, polo tanto, o que se fixo foi lanzar todo o que se lanzou a semana pasada e veremos agora cal é o seguinte paso que quere dar o Goberno. O correcto e o aceitado sería o que se vai producir, o malo é que xa tivo lugar, como decía antes, esa reunión bilateral, e despois vamos os demais a repartir o que quedou, as migallas. Eu non creo en negociacións bilaterais, porque as negociacións bilaterais fan imposible que se manteña un sistema igualitario e de solidaridade e de equilibrio en todo o territorio nacional que a Galicia lle convén especialmente. E esas negociacións bilaterais van dirixidas a rompelo. É imposible con ese sistema beneficiar a todo o mundo. Isto que están dicindo non é certo e non vale decir que todo o mundo aumenta. O que hai que facer é compararse co que aumentan outros e co que debería ser nun sistema objetivo o aumento conxunto. E Galicia aí sale moi perxudicada e non creo que ninguna negociación bilateral o fora a arranxar, porque sería en detrimento de outros e estaríamos no mismo. E, por lo tanto, para ceder e chegar a un acordo que a todos satisfaga, cedendo todos un pouco, hai que facelo con transparencia, todos xuntos e dende o principio. E esa é a postura de Galicia e, dende logo, é a que imos manter, porque creo que é a que Galicia lle convén, incluso lle diría, por calquera postura que poida manter o meu partido, algunha comunidade autónoma do meu partido, ou calquera que teña que opinar neste asunto. É o que lle convén a Galicia e o que vou manter. Por iso me parece increíble que forzas políticas de Galicia estén defendendo outra cousa.